Este é un vídeo para explicar o apartado H da práctica 2 paso a paso. Ben, no apartado anterior tiñamos creado un cartafol que se chamaba Páxinas Dinámicas que vemos aí e dentro dese directorio tiñamos copiado a páxina contidodinámico.php. Ben, neste apartado H nos pide que accedamos a esta páxina dende o navegador. Como construímos a URL? O protocolo, o nome da máquina onde está aloxada a páxina web, como o navegador está na mesma máquina, podemos chamarlle localhost, pero se estivera noutra o navegador, poderíamos usar a IP da máquina onde está a páxina web ou ben o seu nome se emplegáramos o DNS, vale? E logo, a partir de aquí, teño que poñer o conxunto de carpetas que teño que percorrer ata chegar á páxina que quero visualizar. Ben, pero o conxunto de carpetas dende o htdocs, sen incluílo. Entón, se vos fixades, aquí está o htdocs, que non hai que poñelo, este non se pon, pero se poñen as carpetas que teño que recorrer para chegar á nosa páxina. Como o contido dinámico está dentro de páxinas dinámicas, ese cartafol sí o teño que poñer. Ollo, nin un só erro. Nin espacios de máis, nin letras de menos, nin mayúsculas que non están. Todo igualiño a como está aí, vale? Senón, vai darnos erro. E aquí está a miña páxina. Ben, o apartado H pide que engada a imaxe da páxina web tal como aparece aquí. Asegurádevos de que se ve todo o contido da páxina. Podedes reducir o zoom se fai falta. Quero a imaxe do navegador onde se vexa a URL, vale? Ten que verse a URL completa, de acordo? E xa estaría o apartado H da práctica.